informalos tamén de que temos a súa disposición, preto da mesa de control, o noso último CD-DVD de Roda entre Amigos, con colaboracións de Gómez Mouro, Cristina Pato, Os Melidaos, Treixadura, Pular na Lubre, etc. E tamén camisetas e outros obxetos conmemorativos do noso centenario. Para nós, hoxe é un día moi especial por varios motivos. En primeiro lugar, por atoparnos neste fermoso lugar na nosa Praza Maior un ano máis. En segundo lugar, porque imos estar rodeados de amigos, tanto sobre o escenario como entre o público que nos honra con súa presencia. E finalmente, porque con este concerto pechamos uns meses de grande actividade con motivo da celebración do noso centenario. Para tan importante ocasión, hoxe estaremos sobre o escenario os 4 coros galegos históricos superviventes dos máis de 30 que había en Galicia no primeiro cuarto do pasado século. Estes coros son o Real Coro Toxos e Flores de Ferrol, fundado en 1914, Cántigas da Terra da Coruña, fundado en 1916, a Coral de Ruada, fundada en 1918, e Cántigas e Agarimos de Santiago de Compostela, fundado en 1921. Os 4 coros galegos históricos contan un gran número de actuacións, grabacións, condecoracións, etc. Por que non imos enumeramos aquí. Solamente queremos sinalar que os 3 que nos acompañan recibiron no seu día o Premio Xavier Prado Lameiro que concede a Coral de Ruada. Xa sen máis, damos paso ao máis novo, por decirlo de algún xeito, dos coros que nos acompañan hoxe, Cantigas e Agarimos de Santiago. Como dicíamos anteriormente, este coro foi fundado no ano 1921 por iniciativa de Bernardo del Río Parada, Salvador Cabeza de León, Enrique Sánchez Guerra e Camilo Díaz Baliño. Actualmente dirixo o mestre Xaquín Sesteira Mosana. Recibamos con un forte aplauso a Cantigas e Agarimos.
vostedes de escoitar Follada de San Xoán. E de seguido cantarémoslle o himno a Rosalía e Ruada Mariñeira. Ramón Cabanillas compuxo o poema Himno a Gloriosa Rosalía para a inauguración en 1917 do monumento a Rosalía de Castro, situado na Alameda de Santiago. O encargo foralle feito por Orfeón Valverde e por o seu director, Manuel Valverde, que foi quen musicou. Ruada Mariñeira, con arranxos do noso director, Xaquín Xesteira, sobre a música de Adolfo Anga, é unha das pezas que forman parte da obra de teatro Mal Ollo de Cándido González, que fora premiada no certamen Castelao de Teatro en 1953, organizado polo Centro Galego de Ensayo. Non somos cantigas lagarinas de Santiago, e anda que somos os máis novos, enda que xa temos 98 anos de existencia, somos o irmão máis novo da familia, desta familia que formamos os 4 coros históricos de Galicia. E como en calquera familia, non hai alegría máis grande que a de poder acompañar a un dos seus membros en todas as celebracións, e moito máis se esta é a de cumprir 100 anos. Parabéns aos nosos irmãos da Coral de Ruada, e con eles a todos e a todas e a todos os ourensán. E falando de ledicia, como ourensán de nacemento que somos, venme á memoria aquel personaxe do conto A Galiña Azul de Carlos Casares, chamado Leoncio, que aínda que non creía que os avións poidesen voar, porque dice aí que non eran pasajeros, decía que se ele quixese, sería que de faer voar os nenos e as nenas como se fosen polvoretas. E tamén de inventar unha bomba que ao estourar deixaría caer unha manchea de xoletes lambetadas e xeados para encher de felicidade aos rapaces. Teñan vostedes a seguridade que cada un de nós nada nos gustaría máis que seguir as indicacións de Leoncio, montar, como ele decía, cada un en seu paxar, voar 1 kilómetro ceo arriba e deixar caer a súa bomba, a bomba da felicidade, para que en Ourense chovan roscós, rosquillas e toda a caste de melindres, soen ruadas, pasodobles, muñeiras e abadás, e sobre todo para que todas e todos sintades tanta felicidade como nos sentimos acompañando nesta festa aos irmãos da Coral de Ruada. Para vostedes, himno a Rosalía e a Ruada Mariñeira.
ponerle o ramo a esta nosa interpretación, esta nosa actuación interpretaremos del Dez, un alelá composto por Mauricio Farco, un vallisoletano de orixe pero galego de corazón, que entre outras moitas cousas foi o fundador e director do noso coro irmán Cántigas da Terra da Coruña. Logo interpretaremos Follada Mariñeira, composta a mediados dos anos 50 por Manuel Iglesias, daquela director do coro de Cantigas, con letras de Crisanto San Martín, corista e pandereteiro de Cantigas entre os anos 40 e os anos 80. Como dixo Vicente Risco, a música foi compaña das xentes de Galicia en todo o seu ciclo vital. Os galegos e galegas cantaron sempre, no Nadal e no Entroido, nos maios e polo San Xoán, nas festas e as romarías e nas celebracións do verano. As cantigas, decía Risco, son o verdadeiro rostro do país, e a nós, os 4 coros históricos de Galicia, Toxos e Flores, Cántigas da Terra, Coral de Rumada e Cantigas de Agarimos, nada nos gustaría máis que poder ser, aínda que fora un anaquiño pequeno, dese espello no que se reflita o verdadeiro rostro deste noso país, Galicia. Boas noites a todas e a todos, que viva a música galega e que viva a Coral de Rumada.
Temos